Segundo informaron fontes municipais, 3 son as razóns fundamentais para presentar agora, apenas 2 meses para o remate do ano, o orzamento deste ano 2022. A primeira delas sería para adaptar as contas á realidade dos gastos do actual exercicio, no que foi necesario atender a unha serie de compromisos contractuais non contemplados, como é o caso do aumento do custe do combustible e a luz. A ninguén se lle escapa que o meu goberno está en minoría, que era moi difícil aprobar un orzamento para o ano 22 contando ca cercanía das eleccións locales, pero o que non sería lógico é que a nova corporación que surja nas eleccións do ano 23 pois estuvera condicionada polos números ou polos gastos da corporación actual. A outra das razóns é dar contido aos acordos alcanzados cos sindicatos en materia como o convenio colectivo e RPT, ou a consignación da suba con efectos retroactivos do 1,5% no salario dos traballadores. Por último, tamén se busca dar cumprimento a diversos acordos plenarios que foron aprobados en respaldo económico, como é o caso da construción dun monumento na memoria dos represaliados da Guerra Civil, ou a redacción do estudo técnico que permitiría avaliar a viabilidade da mellora da estrada de Frións como alternativa á variante. Necesidades presupuestarias de acordos plenarios para os cuales non temos disponibilidade, como pode ser pois acordos que teñan que ver basicamente con cuestións como ese monumento que pediron para os represaliados como consecuencia da Guerra Civil, ou ben eses acordos que teñen que ver co estudio das alternativas que poderán haber para unha circunvalación de Ribeira a través da carretera provincial. Pois ben,